Rosalía de Castro naceu o 23 de febreiro de 1937 en Santiago de Compostela. É considerada unha escritora clave do século XIX. Devolveulle ao galego o status de lingua culta e foi precursora tanto da poesía como do pensamento feminista. Morreu moi nova, víctima dun cancro, pero o seu legado perdurará sempre. Pola figura tan importante que foi para nós e para a cultura. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras. O que dos meus cabezales tornas facendo mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol te me mostras. Eres a estrela que brila, eres o vento que zoa. En mí estás e ti es todo. Para min e en min mesmas moras. Abandonarás nunca a sombra que sempre me asombras. Por que, miña almiña? Por que, miña almiña? Porque ahora non queres o que antes querías. Por que pensamento? Por que ora non vives de amantes deseios? Por que o meu espírito? Por que ora te humildas cando eras altivo? Por que corazón? Por que ora non falares de amor? Por que xa non bates co doce batido que calmos pesares? Por que, en fin, Dios meu, a un tempo me faltan a terra e o ceu. Oh, ti, roxa estrela, que din que comigo naciche poideras, por sempre apágate, xa non que non puideches por sempre alumarme.